Fronte ao negacionismo, alianzas dende o feminismo é o lema que este ano engloba toda a programación que a Deputación de Pontevedra ten lista para conmemorar o Día Internacional da Eliminación das Violencias contra as Mulleres, o 25 de novembro. Esta reclamación, que é a reclamación máis xusta que existe en calqueira senda política, a de rachar coas violencias que sufrimos as mulleres. No deseño das actividades buscaron tecer unha cuádruple alianza na comunicación, na educación, na cultura e na investigación. As accións serán ao longo de todo o 2023. E de novo, tempo de estar alerta, de vixiar, estar moi vixiantes. O repito cada vez que presento os actos do 25N, todas as crisis sempre fan que a igualdade retroceda e esta vez non vai a retroceder porque hai moitas mulleres aliadas para loitar. Entre as accións destacan o despregue da pancarta o 18 de novembro no Pazo Provincial e a lectura dunha declaración institucional no pleno do día 25 a cargo de Azucena Arias. Este mesmo día celebrarase unha performance dun dos programas estrela da Deputación, Mulleres en Acción, Violencia Cero. No espacio público ou nos centros educativos ponemos en marcha accións culturais por parte de 38 mulleres da arte que trasladarán as ideas, os conceptos, as loitas das mulleres para intentar transformar este mundo tan injusto. Na presentación, Silva estivo acompañada de representantes dos concellos que acollerán actuacións deste programa. Celebrouse na antiga igrexa de Santa Clara, un acto que a presidenta quixo encher de simbolismo. Aquí viveron durante séculos mulleres encerradas, moitas delas obrigadas a estar aquí e, polo tanto, é simbólico que as mulleres ocupemos este espacio de pé no centro, reivindicando os nosos dereitos. Neste 2022 son 39 as mulleres asasinadas. Tamén hai 2 menores asasinados e 26 que quedaron orfós pola violencia machista. Dende o 2003, ano no que se comezaron a contabilizar os asasinatos machistas, son 1.168 mulleres as vítimas do machismo e 49 menores.